Produtos do campo e artesanía honrarán de novo na Milagrosa a San Isidro. O día 25, 26 e 27 serán unha cita novamente no barrio da Milagrosa, unha cita que esperemos, xa digo, con moitísima afluencia de espazos públicos, de recuperar e de convivir nos espazos de todos. Un gran escaparate dedicado ao Santo Labrego. Que aí estarán as filloeiras de Moimento, o queixo de Friol, da Ulloa, os embutidos, por exemplo, da comarca sarriana, os viños da Ribeira Sacra. Que ademais dos nosos produtos, porá a venda outros de Galicia, León e norte de Portugal. Case 80 postos que encherán as principais rúas deste senlleiro barrio, como veñen facendo desde hai décadas. Deste cartel a este pasaron xa 21 anos. Se algo nos caracteriza é o noso carácter rural. A Milagrosa é un barrio rural. E sen eles, os seus veciños, esta festividade non existiría. En Piña asistiron no Concello á presentación desta nova edición, que esta vez terá como pregoeiro o presidente da Deputación de Lugo. Agradecerlle á asociación e aos organizadores desta feira, pois, que pensaran en min. Eu creo que non son merecedor deso, intentarei estar á altura e darlle gracias aos perto de 20.000 veciños pois, que hai no barrio da Milagrosa. Un pregoeiro comprometido con este colectivo veciñal. Nos, desde a Diputación, pois, colaboraremos con grupos folclóricos, neste caso co tema de Musiqueando, e tamén pois, con a demostración de olería en vivo. Que en breve chegará en forma de convenio para apoiar esta e outras citas. Un convenio ca Diputación, un convenio por unha cantidad realmente importante, de 20.000 euros, para satisfacer aquelas actividades que nosotros estamos xestionando desde a Asociación da Milagrosa. Os milagrosistas do ano, a Feira de San Cidre ou a Gala do Deporte. Unha posta en valor polo rural, pero tamén pola dinamización socioeconómica deste barrio, onde se concentra case o 40% do comercio da cidade. A peonalización que o Concello levará a cabo na zona permitirá o ano que ven que todos os comerciantes teñan un oco nesta feira. Apoiamos, como digo, esa peatonalización que estou seguro a alcaldesa na 22 edición vamos a poder albergar 100 postos, que é o que queremos ali na festa de San Cidre. 3 días de festa na que ademais haberá degustacións gratuitas. O 25 repartiránse 500 pezas de oxaldre, o día seguinte 1.500 rosquillas e o 27, fin de festa, chourizo á grella. Os días da celebración da festividade estará cortado o tráfico na Praza da Milagrosa, desviándose o tránsito da Rúa Maior Caillánez Rebolo pola Milagrosa en dirección á Rúa Xulia Minguillón.